Situadas nos montes de Froxán, a Fiosa e Silvarredonda, en Lousame, a 7 km da ría de Muros e Noia, as minas de Sanfins explotáronse de forma continua durante case un século. Arranca a etapa de explotación máis intensiva a finais do século XIX, cando chegan uns ingleses ao entorno de Noia buscando estaño. Encontraron xustamente aí no cruce de filóns, fan os primeiros pozos, empezan a explotación do estaño con empresas registradas en Londres, tiñan a sede en Londres, hasta a Guerra Civil Española. Remata a Guerra Civil Española e a mina nacionalízase, pasa a ser de Industrias Gallegas, que é quen explota a mina, xusto cando coincide a época do Wolfram. Nun primeiro momento é Franco que lle vende ese mineral a Alemania, a pesar de que España era neutral durante a Segunda Guerra Mundial, e xa, despois de presións por parte dos aliados, pois Franco deixa de venderlo, pero os alemáns siguen comprando este mineral, mandando destraperlo para o seu país. O pico de produción ten lugar entre o fin da Primeira Guerra Mundial e a Guerra de Corea, cando o colapso dos prezos de wolframio a nivel internacional leva a mina a un expediente de crise. Nos anos 60 cambia de mans, Industrias Gallegas vende a Gabriel Pérez, que é o último propietario hasta os anos 90, e tamén vai en declive o que é a explotación, hasta que definitivamente pecha nos anos 90. Isto arruínase por completo, isto abandónase prácticamente, nada máis que viven aquí dúas persoas que controlan o tema de vixiancia e de venda do que é a área de cuarzo que ainda está na escombreira. De feito, a concesión sigue activa, en ningún momento se paraliza. Alá polo ano 2007, cando se asina un convenio entre o Concello de Lousame e os heredeiros de Gabriel Pérez, entonces é cando o Concello se fai ca titularidade dos edificios que están en pé para ser restaurados, sempre a través dun proxecto de rehabilitación e de construción dun centro de interpretación, e pola parte da empresa, pola parte do que é a mina, digamos, hai unha concesión que está activa e que están tratando de poñela en funcionamento. Ei, que está pasando? Non. Ei! Balsa de decantación en sí tena a mina augas abaixo do que é as fábricas. Esa balsa de decantación existe, ten un dique construído no río e foi construída coa finalidade de que os residuos sólidos que van en disolución na agua procedente naquel momento do que era o tratamento do mineral, o lavado e tal, se depositasen e non fosen polo río abaixo, vale? Xunto con algúns produtos contaminantes que daquela sí que usaban bastante. Home, cando viña da mina, sí, agora non ven tanto, pero cando a miña enchese todo de areia, había que limpalas. E esses de baixo non digo, este noso ainda non tanto, pero cando traballaba a mina, botaba encheu de postes e depois viña a enchese tres areia todo por aí abaixo. Entón había que limpar todo isso, senón non se moía. E as tormentas de agua, cando chovía moito, os embalses se bordaban, non? E o río se bordaban, non? se guarda. Nunca había agua polo río, E viña a área toda. e iba polas fincas abaixo. Da areia, da mina. Viña moita area, viña moita area. Había que limpar as presas e non enchente de area, non era? Viña moita area. Claro, dende que houve a mina, que antes non había mina, non se estaba o río moi limpiño, viñan a aguiña limpiña. Pero sí que houve a mineral, porque o cordo mineral tiña, que tería 7 anos ou 8. Bueno, foron todos, meus pais era zapateiro e deixou os zapatos e foi para o que. Pero o río veña baldoada, aquela agua toda perdida. Sí, hombre, a área non baixaba moita, non. O problema moitas veces é como a agua, o río tiña moi pouca fuente de ingresos de agua, vamos, porque nacía en Silvarredonda e alimentábase da agua que salía moitas veces da mina, e moitas veces moíase
cando, porque a mina, eu traballei na mina 5 anos, e daquela tiña 100 metros de profundidade. Tiña abaixo unha bomba, unha motobomba, que era vertical, estaba en vertical, unha bomba de presión, que mandaba agua a 100 metros de arriba, e aquilo era como o mundo de Dios. Era cando moían ben os muiños, cando tiñan agua daquela, non? Limpábano noso. Na mina tamén teñen limpado algunha vez, cando aí dunha vez que lle reventaron o embalse aí, encheu hasta a carretera, todo de areia. Pero limpábano nós. Cando fixeron os que nós chamamos os depósitos, que non sei como embalses non son, embalses son os que embalsan a agua. Eses nos que Eses eran depósitos para que fixeron de cemento. para Para coller a area. Para a área solamente. A gravilla máis gorda, depois a fina, A fina aí voaba ca agua. Aquilo non é embalse ni nada que se lle parezca. Fixaron un montón ali porque paraba agua, para que, claro, lógicamente, cando se achicaba a agua do pozo, sempre sale agua, sempre sale terra, vai depois ao repousarse, pero eso non é nada. Posiblemente algunha vez se rompera, porque non tiña capacidade ninguna, era como se fora por un prado, para botarlle agua, eso non era nada. Sigue sendo un xoguete, que eso non é nada. E había 2 depósitos, esos eran para a mina, pero iso era a mina, o que recollía das areneras da mina, do que escorría cando viñan as cheas e tal, e iban parar ali, a eses sitios, pero era un local grandísimo, e depois iso chegou un momento que casi botaba por fora, e colleron, pero xa foi anos, e reventaron, dicían eso. Despois non sei como foi iso, agora eu por ali non vou. O proxecto de 1940 levaba consigo vaciar a balsa de Lodos cada 4 anos. Pero no 1945 prodúcese unha pequena crise da empresa que leva a un abandono deste mantemento. Os lodos vanse acumulando e chega un momento que parece que se toma a decisión de romper as comportas. Bueno, de feito rompen, non sabemos si accidentalmente, pero parece que se toma a decisión de rompelas para que saian os lodos, e iso leva a unha enorme contaminación do río. Eles que dixían que se vale que se botaba muitísimo mineral, non? Moito wolfram estaño. Entón, daqui, pois, daqui non dei de carta. Isto meteu un petardo e... O petardo, pero wolfram non había nin estaño, o que había foi a areia, porque veu pro río, mi madre. Ou ia sacar areia aí no río mismo, viña. Mira que se estragaron leiras, leiras boas. Sí. E reventou, é o que pasa, cando o coche vai ver, se non se repara, rebenta. Entendes? Como eu conto, e aí todo era sacar wolfram para lle mandar alá para os girifaltes da Alemania. E de mirar as cousas, non. Eso xa hai anos, pode haber xa uns 60 anos ou así, que reventara aí, botou moita agua para baixo, pero xa pode haber 60 anos. Daquelo non estaba aquí, ainda non estaba, pero recordo que se viña por aquí, se me descolde chegaba a areia aí á carretera. A areia non levaba agua, esa areia é mala de levar, Tuvo que ser alrededor ou nos 59 ou nos 60. Porque había pouco, eu casei no 61, e había pouco que reventara o embalse. E reventou en pleno día, non foi de noite. Porque estaba a miña señora a mover, e tuvo que apurar o muiño, porque tiña a canaleta por riba da porta, e empezou a caer a agua, ela douse conta, entón xa non pude vir, xa o río viña, xa non podía atravesar, que había que atravesar polo río para vir para cá, que o muiño estaba do río para lá. Eu contaba que cando rompera aquelo, que pararan a mina toda e que foron buscar xente incluso, e enchían sacos de escombro e metíanos dentro para atravesar a comporta, o aliviadero aquel que tiña no fondo.
Es que meteron madeira e todo, cortamos madeira no monte e todo para trancalo. E iso era un jefe que mandaba aí, un encargado que tiñan aí. Que despois viron que se desbordaba todo e puxeron a todo o mundo ali a traballar, a antullar o burato que tiña. O aliviado era aquel do fondo. Pero se marchara a área toda, se marchara todo. Sí. Sí, arrebentou. Sí, arrebentou, sí. Foi cando ampliaron. Foi cando... Foi cando ampliaron... E subiron un pouco. E subiron un pouco. Pero é que che dixen mal, ademais. Hai tres. Tres que? Tres embalses. O de arriba de todo, que non se nota, arriba do charco. E depois o outro, e depois... Pero se está xa nublado de area. Sí, eso xa non se nota nin siquiera. Se nota, notase un. O que ampliaron últimamente cando arrebentou o outro. A contaminación do río, porque se trata dun val fluvial no que confluen distintos cauces, pois foi unha constante ao longo da historia de funcionamento das minas de San Fins. Xa no ano 1924, ante os problemas e as reclamacións dos veciños, pois o Concello adoptou un acordo no pleno para instar a empresa a facer labores de limpeza do río. Entón a empresa decide construir como 3 pequeniñas balsas de decantación, das que hoxe xa non queda constancia. Os problemas continúan e así no 1928 é cando deciden construir a presa menor. Esa presa foi insuficiente, rapidamente se colmatou cos sedimentos mineiros, procedentes sobre todo das escombreiras, e entón no ano 1939 cando deciden facer a gran presa, que hoxe en día é tan polémica e que amenaza con unha rotura, desde o noso punto de vista, inminente. Estamos abaixo das minas de San Fins, no que é o río, no embalse este que fixeron para contención de materiales sólidos, de area e daquilo. Está a escombrera aí un pouco máis para arriba. A comporta está aí, máis ou menos ao medio dos muros, aproximadamente. E despois ese é o que se ve aí é un pequeno muro que tiña para arriba para a clara aliviaba por ali, por aquela que se ve como ali como a porta. Pero claro, agora está o que é o muro o dique en sí está todo acabado de area, está todo cheo de area. Deranlle un alto en riba, porque a area invadira todo por aí abaixo, os peirans dos ríos e todo, e máis por onde entraba agua para os prados e protestaban, os de Lousame e todo eso, por a do río. E iso era, por aí escapou a área toda. Depois o aliviadero que fixaron en riba, tiña un aliviadero que tamén escapou a área toda, sempre escapou ao río. Era un que ano foi eso, non me acordo. Ele acordábase pouco tamén, No ano 63, Industrias Gallegas entra en crise, entón aparece un novo titular da explotación mineira, Gabriel Pérez, e, ante a preocupación veciñal, desde xa no ano 65, 66, desde o Concello, pois o que se trata é de falar con esta nova empresa para que se faga cargo do mantemento das balsas, non? Entón, incluso, hai un acta levantada polo alcalde, o xefe das Irmandades Labregas e o enxeñeiro da empresa, donde este asumía a responsabilidade das presas e se comprometía ao seu mantemento. A parte de que se recoñeza a responsabilidade sobre as presas por parte da empresa, tamén se decide subir 1 metro máis a altura da presa grande, porque xa estaba moi chea. Obviamente, ese metro máis non chega, co tempo e ca falta de mantemento, a presa queda de novo colmatada, decídese sellar as comportas para evitar un novo desastre, pero deixase un rebosadeiro que é por donde sigue saindo, máis lentamente, pero sigue saindo toda a porquería. Agora ten unha parede dentro feita. Pero antes de facer esa parede, entullaron todo con sacos de escombro e madeira, e paus e ferros, para aguantar a chea que tiña dentro. Aquí
estando eu aquí na empresa que cambiaron a comporta só unha comporta que era de madeira, pudrirase, levar a agua e fixose unha nova no 80 e pouco, sería, non recordo a fecha, unha porta aí de madeira, arrimaron naquela e tapábase as filtracións con uns trapos ou aquele que así quedou. E viñera meu pai, que era o carpinteiro, máis os albañiles, a puñela, despois viñera a trausarame a min, que era un rapaz, tinha 17, 18 anos, e como era o masaje, baixaronme cunhas cordas pola parte de lá a acabar de sellar a comporta. Pero isto non foi a solución, o pechado das comportas o que fixo foi que se acrecentara, que se acumularan aínda máis os lodos, co risco de que polo rebosadoiro pois saísen, como están saindo actualmente aínda, ao cauce fluvial. Fixeran embalses por culpa de recoller a area. Por culpa de... Depois enchianse da area e se bardaban por riba. Se bardaban moito. As veces son da mina. Porque cando chovía... Bueno, da mina, o terreno é da aldea. O terreno todo eso polo río abaixo é daqui. Toda da aldea. Monta todo. Que ven desde a mina, incluso a mina, parte da mina, está no territorio propiedade de Lousame. Daqui desta aldea grande, logo, chamanlle aldea grande. Agora a presa diz que non é de ninguén. Agora a presa diz que non é que non a fixa a mina, que, ou sea, a mina beneficiouse dela, beneficiábase dela, pero diz que non era dela a presa. Porque agora lavanse as mans, ninguén quere saber nada. A raíz do desastre de Doñana, a Xunta realiza un inventario de balsas e escombreiras na que esas dúas presas figuran. Pero non figuran solamente nese inventario, é que tamén están nos plans de labores da propia empresa que periódicamente, anualmente, ten que presentar. Na elaboración dese inventario participa o enxeñeiro facultativo da concesionaria que recoñece expresamente a existencia desas dúas presas. Este inventario de presas mineiras, a través da Asociación Petón do Lobo, pois solicitamos en determinado momento acceso ao seu contido, sempre nos responderon co silencio negativo e isto motivou que ante a falla de información e despois de recorrer en reiteradas ocasións a Valedora do Pobo, tivéramos que acabar demandando esa información a través do convenio de Aarhus, que é o documento que recoñece o dereito de acceso á información ambiental a nivel internacional. Iso está, agora prácticamente os montes están abandonados, están con, xa ao mellor xa non se pode acercar un ali, ni nada. Agora está todo cheo de árboles e maleza, porque isto está todo cheo de area, non se limpou ni daquela nunca. Era toda unha laguna e víase toda verde. De feito todo, por aí abaixo do río prácticamente non había vegetación ninguna. Eu pasei por Vilariño cantando, as nenas de Vilariño fican no río lavando. Hasta chegou a Gavilla hasta Porto Bravo, onde está o Concello. Todo pola beira do río inundouse todo. Aí hai un sitio que chama Seidón, aí onde hai esas esplanadas de millo, e aí incluso en algunha finca pola beira do río ainda se encontra a Garbilla. Incluso inundou a parte das leiras da beira, que hoxe están abandonadas, están numas matogueiras pola beira, se que inundarase aquela, moitos se quedaron así. Colleu un capón de area, a parte da arena, viña pescado morrido, viña de todo. A subir e a baixar polas costas de Froxán, a subir e a baixar, perdín o pano da mar. O que é o río da Mira, direito, por aí abaixo. Nós tiñamos unha leira que nos estaba na beira do río.
E chegou a área a ela, e había... Un día, non sabía unha moriaza de areia que xuntaron... Ou puxa a mina e depois entra sacar a areia, Si, xuntaron, sería os obreros da mina. Tiña unha moriaza de areia que cando facía falta facer qualquer obra na casa, ibas co carro, cargabas unha pouca área, ala, tinda que facer unha vesela, non? Sí, Cosas non, sí. E nós compramos unha finca abaixo da Filheira, que lle chamaba a Revolta da Filheira, que está nunha curva do río, e a mitad desa finca é areia sola. Non hai nada. Sacas a folla e a grava sola. Xa teñen ido ali a buscar a grava. Hai buratos, iron a buscar a grava ali. E plantouse algo, pero non prendeu nunca nada. E nós casualmente tiñanos unha leira aí abaixo e tamén tiñanos un tida de area dos arrastres da mina. Sí, como non vamos a acordar. Nós máis tiñamos todo. Iban a apañar a mitad da leira non nos servía, porque aquelaba a area da mina, o arsénico. Entón, as fincas de aí de baixo, nós tamén tiñamos aí unha finca na beira do muiño, estragou a area toda, estragou as leiras todas. Non daban nadiña. Limparon, pero moito ben non lle fixo, que quedaba ainda moita área abaixo. Non se pudo rastrear toda a área para sanear as leiras da beira do río, nunca volveron a dar fruto. Pois a tierra tan gorda... Home, era moita balsa de agua que había arriba, Ainda a base ainda exige a mesma, para agora está moi manda, pero daquela iso leva moi mal, se non sei como matou o xente que é abaixo. Eu non se pode dicir, porque hai moitos anos, é claro que iso existeu, de que, por exemplo, aquí despois xuntaran os veciños e en protesta deso, puxeran uns fulanos, 3, os que lle parecían eles mellores, e eses despois, resumidas cuentas, pois, eso quedaron as fincas aquelas, viñan os dueños e dixen, mira como está a miña leira, que capa de areia ten, e bueno, pois isto vai a indemnizar e tal. Quedaron, indemnizaron, pero allá moi buenas. Os señores dicen eso, que os fulanos que foran encargados desos, que foran a Coruña cando foi Goquel, allá moi buenas, se conoce que lle afrouxaron algo, morreu a cousa así hasta hoxe, pero eso foi unha porrada de anos. E despois o jefe da mina librou as fincas a xente que non denunciou, pero a xente denunciou porque encheuse as fincas todas de gravilla, e os que denunciaron non lle librou as fincas. Incluso hasta, según dixeron, que había obreros que traballaban na mina e tiñan fincas e denunciaron e que os botou fora da empresa. Dou moito carto para todo o mundo. Os nosos tamén, desde aquela, bueno, empezamos a salir arriba, éramos 6 irmáns, salimos todos, porque era moitiño carto que traían, pero as leiriñas estropeáronse. Os veciños apuñíanse, pero o Estado manda podía máis, eran estatal a mina, entonces non había moito que facerlo. Según teño oído, que eu con iso nunca le dei topo. No ano 87 a Fiscalía empeza a investigar o que está pasando aí a raíz dun informe do Seprona. No ano 91 exíxeselle á empresa que, por parte da Xunta, que limpe os lodos que están metendo, pero a empresa escaquease, pecha, nin limpa, nin fai nada. No ano 2000 a empresa deixa de presentar o plan de labores. Isto debería levar á extinción das concesións, pero misteriosamente as concesións seguiron en mans da empresa. Ese documento é un documento de presentación preceptiva por parte das concesionarias. O feito de non volver a presentalo pois daría pé a que a Xunta extinguise de oficio a concesión, feito que inexplicablemente pois non sucedeu. No ano 2009 preséntase un novo proxecto para retomar a explotación da mina que levaba abandonada dos anos 90, e aínda que ao haber unha transmisión de dereitos ten que haber un estudio de impacto ambiental, concédese o proxecto sen que haxa ningún tipo de avaliación ambiental, incumprindo de novo de maneira flagrante a nosa legislación.
as sabiendas por parte da empresa e as sabiendas por parte das nosas autoridades. Nese novo proxecto, Alejop, xa non figuran as dúas presas. Na propia Consellería, o director xeral de Enerxía e Minas, Ángel Bernardo Taoces, di non coñecer, manifestan non coñecer a existencia destas presas, di que non lles consta como presas mineiras, de sedimentos e lodos mineiros, e achaca toda a responsabilidade das mesmas ao organismo de Cunca, a Augas de Galicia. Nosotros fuimos hace 1 año y medio a visitar los alrededores de la mina y esto es el río antes de la mina y esto es después. Si a usted le parece normal un río de color naranja fluorescente, vaya allí y bébase agua, a ver si le parece a usted normal. Luego, en cuanto al tema de las presas, esta es una pequeña sección de una de las presas. Miren cómo está en la parte de arriba, que están creciendo árboles y están reventando la presa. Ricardo Prego, un investigador del CSIC, vino y nos dijo que como reventaran esas presas nos quedábamos sin marisco durante 10, 20 o 30 años. Problema de seguridade, son dúas vellas presas mineiras que están nunha situación lamentável en canto á súa estabilidade, están colmatadas, están sometidas a unha erosión continua, pensade que as augas que escoan por elas para baixo son augas ácidas que atacan ao formigón, podedes comprobar se facedes unha visita a cantidade de óxidos de ferro que hai nas fendas e no muro destas presas, polo tanto son un risco para a poboación que debe ser lóxicamente asumido pola empresa mineira. A empresa mineira non pode pensar que esas vellas instalacións non son da súa competencia, porque se herdas a concesión, herdas tamén as responsabilidades que van con esa concesión. Non sabemos cando vai a romper, pero sabemos que hai unha estadística que nos di que algún día vai a romper a mina, por tanto é unha marcha atrás ata que finalmente ocurre, non? Esa é a idea esa de bomba de reloxería que efectivamente representa adecuadamente o risco que establecen. Todas las minas de extracción metálica, como es el caso de las minas de San Fis, producen unos ácidos, producen ácido en las aguas, unos drenajes ácidos de mina que se llaman. Entonces esto lo que conlleva es, por un lado, una cantidad de sulfuros que en contacto con el agua pues van a producir ácidos y metales pesados en las aguas, mayoritariamente derivados de la propia minería, de la composición de los minerales. Y por el otro lado, debido a que debajo de las minas pues hay unas presas de decantación, pues van a producir mucha cantidad de sedimentos en los ríos. O traballo foi feito no 1998 e a mina levaba abandonada 9 anos. Entón non se fixera ningún tipo de recuperación, e a escombreira estaba pois co pouco traballo que a natureza puido facer de recuperación. O cobre e o zinc, as concentracións totais no solo estaban por encima dos límites de fitotoxicidade.
As escombreiras están ao ar libre, moitas delas están sobre un sustrato natural ou escavado. Non hai unha impermeabilización absoluta desas escombreiras, polo tanto, a auga da chuvia, as augas pluviais, van infiltrándose en esas escombreiras, van retirando eses metais da propia rocha machacada de un xeito moi efectivo e van escoando cara a bacía fluvial, en este caso a do río Sanfins, que baixa até a ría de Noia. Tomamos un número limitado de mostras de auga da área da mina e encontramos tamén concentracións elevadas de metais pesados, en particular o mesmo que nos solos, que nos materiais da escombrera, de cobre e zinc. As concentracións de cobre estaban, nalgún caso, por encima dos límites permitidos para augas potables e, valores elevados de conductividade eléctrica que indican unha concentración de especies en disolución. A superficie da mina está exposta a chuvia. Na minería aproveitase unha mínima parte do material que se extrae, que se tritura, que se escava, e todo ese material que non se vai aproveitar constitúe os áridos, os residuos áridos da minería. A chuvia pasa a través deles e, en moitos casos, dependendo da tipoloxía de material, se van formar sustancias ácidas. O problema é que a minería produce drenaxes ácidas de mina, é dicir, ao andar nos minerais, estes entran en contacto coa auga e co oxígeno, isto produce reaccións químicas que fai que as augas se volvan acidísimas e arrastren consigo os metais pesados. De outra maneira quedaban quietos, non iban para o río. Así, neste momento, o río presenta unhas concentracións de cadmio, de zinc e de cobre que superan os límites permitidos. Que fai a Xunta? Aquí o adiviñades, nada. Extraer a interior da rocha, removelo, expoñelo ao aire, oxidan sulfuros, se forma acidez moi baixa, podemos chegar a pHs de 2, 3 e se liberan metais de distinto tipo. Aí tiñamos nas analíticas cadmio, cobre, zinc, se liberan distintos metais tóxicos que xunto coa acidez, a acidez aumenta ademais a solubilidade de todos estes metais, a mobilidade, e por tanto se expón a toda a cadea trófica e a alcanzar todas as aguas. As analíticas que encargou que fixo a adega revelan a presenza de metais pesados, en concreto cadmio, que é un dos metais pesados máis tóxicos, xunto co mercurio se consideran xenobióticos, é dicir, non teñen ninguna función nos organismos vivos, por tanto, calquera concentración é prexudicial. Logo, cobre e zinc, que sí que son elementos que forman parte tamén dos seres vivos, pero en moi pequenas concentracións e que aquí superan con moito as concentracións e, por tanto, se convirten tamén en sustancias tóxicas. Coincidencia que augas abaixo, unha vez que se fixo a explotación, deixaron todas as entulleiras abertas, as galerías inundadas, a auga escoando, os encoros sen tratar, desfacéndose, perdendo contaminantes, pois que aparecen eses valores tan altos. Nosotros cogimos muestras, 2 muestras aguas arriba de la mina y 2 muestras aguas abajo de la mina para poder compararlos, ¿no? Y lo que estudiamos en cuanto a la comunidad de macroinvertebrados fue tanto la estructura de la comunidad, es decir, pues qué cantidad de macroinvertebrados había, qué riquezas, es decir, cuántas familias distintas se encontraban ahí, y después aplicamos un índice que se usa, pues ya tiene una aprobación por la comunidad científica, que es un índice de calidad,
que lo que hace es otorgar una puntuación de 1 a 10 a cada una de las familias en función de su resistencia a la contaminación. Y por otro lado vimos un poco la composición, es decir, quién estaba ahí, ¿no? Y lo que encontramos es que en las 2 ocasiones que hicimos este estudio, en promedio, pues si bien aparecían como unas 30 familias en las estaciones de muestreo que estaban aguas arriba de la mina, en las estaciones que estaban aguas abajo estaban en torno a 5 o 10, o sea, un promedio de 8 creo que era el promedio. Entonces es ya en cuanto a la riqueza es un cambio muy grande, 5 familias frente a 30. Hai que pensar que estamos falando do río da Mina, que ese río da Mina, o río Pesqueiras, como lle chaman, por ali desemboca no Vilacova, no Vilacova únese co San Xusto e van parar ao río de Traba que conduce directamente as augas á ría de Muros Noia. Sí, mira, aquí en estos picos se ve muy bien que hay un aumento de estaño y un aumento en la llegada a wolframio en la ría. Este es un testigo de sedimento sacado en la parte media de la ría, es decir, no está en la parte interna, está en la parte media, y más o menos cuando lo dataron, esto puede corresponder, yo que sé, de 1800 para acá, aquí empiezan los picos, que más o menos coincide con el inicio de la explotación minera de wolframio en Sanfins. Como también hay estaño, pues también se nota que aumenta el estaño en esa zona. Cosa venenosa. Por ese río non hai unha troita nin hai nada, por aquí tampouco. Nós pasábamos por ali para unha leira. Eu teño parado ali, estar calcara no muiño a falarlle, non, da aldea. Eu ali nunca vi unha troita. Nunca vi. Ni nunca vi xente a pescar aí, tampouco. Non, porque aquí traballou sempre esa mina, había antiguamente, non contan que había troitas, pero os que van alá, pero eso desapareceu todo. Anquilos e todo eso desapareceu todo. Aí xa está contaminado, eso para anos. Aí non hai unha troita, non hai nada. Nun informe que encarga a Xunta a petición da Fiscalía, no ano 1991, pois constátase que todas as repoboacións de troitas realizadas pola propia Xunta pois fracasaron debido á contaminación dos cauces. De hecho, los macroinvertebrados es la fuente de alimento de las truchas, con lo cual, si las truchas no tienen alimento, es fácil que desaparezcan de ahí. Si no hay alimento, pues se van, ¿no? Eso por un lado. Y por otro lado, las truchas en sí también necesitan vivir en unas condiciones de oxigenación muy elevadas. Entonces, en un sistema en el que el oxígeno disminuye drásticamente, tampoco es un ecosistema que sea apropiado para que habiten peces, y mucho menos las truchas, que sí que son de aguas más frías y con una cantidad de oxígeno elevada. Na agua temos unha concentración de metais ou de sustancias orgánicas contaminantes que nos peixes, na cadea trófica, se multiplica por 1 millón de veces ou máis. O factor da acumulación, a bioacumulación. Son sustancias que primeiro se adhiren ás partículas sólidas, pero logo tamén teñen moitas delas afinidade pola materia orgánica, polo propio materia dos organismos. Por tanto, se chega a concentración moi superiores e acaba creando problemas de saúde, incluso cando a auga aparentemente pode estar limpa. O berberecho e outros moluscos son organismos filtradores. Filtran enormes cantidades de auga para quedar cos micronutrientes. Entre eses micronutrientes poden estar microorganismos que tamén asimilan contaminantes da auga. Se nesa auga hai metais pesados, ese plancton vai a asimilalos, eses bivalvos van a acumulalos dun xeito moi efectivo nos seus tecidos, e se consumimos os bivalvos, consumimos tamén os contaminantes. Nos aquí, de momento, por metais pesados, non temos aínda ningún problema. Hai que decir que os encargados de monitorizar as zonas de produción de moluscos é a administración. Temos un organismo moi importante que se chama o Intecmar, que é o que mide todos estes parámetros, tanto a carga microbiolóxica, como metais pesados, como hidrocarburos. O que fai o Intecmar
e medir o que é a concentración de metais pesados directamente no molusco. Que, bueno, non se miden en todos os moluscos, mídense nas especies indicadoras normalmente, non, esa concentración. Xa che digo, aquí de momento non temos preocupación por ese tema, polos metais pesados, de momento. Logo, porque aquí hai acumulación en moluscos, vamos. Non quere decir que nas aguas ou no sustrato, a mellor, pois a realidade se esa outra, e no futuro, pois, pode haber problemas, claro. En la ría de Muros, pues se ve, por ejemplo, algo de cadmio en la zona próxima a la ensenada de Muros, se ve algo de cobalto en la parte interna de la ría, incrementos, se ve cromo, se ve cobre en la parte interna de la ría, se ve níquel, se ve plomo y se ve zinc. Entonces, cuando uno va y calcula los enriquecimientos, es decir, si estos valores mayores son debidos a la influencia humana o no, los que destacan sobre todo son el cobre en la parte interna, en la zona de Noya, también el zinc en la zona de Noya, y un poco el plomo también. Los demás son valores que no se pueden llegar a considerar como contaminación. Y después también, si nosotros consideramos otros elementos, como por ejemplo el wolframio y el estaño, que es propio de la zona, pues también se nota que aumentan esos valores bastante. Y hay una contaminación por estaño y por wolframio en la zona interna de la ría y toda la zona de Noya, y luego toda la zona interna, los valores de wolframio son mayores que los naturales. Eu non entendo. Eu a miña embarcación vas á consellería e preguntas de quen é aquel barco? É de tal señor. Miña nombre e apellidos, dirección, onde está o seu domicilio fiscal, e vanme ali á casa, e se fago calquera cousa que non debería facer, vanme á casa. Aí, polo visto, hai miles de metros cuadrados, hai unha empresa que factura millóns, e aí non se sabe de quen é nada. Eu sei cales son as miñas responsabilidades. Eu entendo que unha empresa tan grande, tan potente, tiñan que telas todas máis que sabidas. Pois, polo visto, non. A xente tense que dar conta que os metais pesados non son como unha toxina, que veñen e se van en días ou semanas. Se hai contaminación por metais pesados, pódese falar de pechar unha explotación por anos. Entonces, para nós é dicir, buscadevos a vida noutro lado que quedades sin sustento. Para miles de familias que vivimos desto. A legislación cambiou moito desde o pasado, da forma que se producía no pasado e da forma que se produce agora. Hai un monitoreo constante da calidade dese produto que estamos vendendo. E se pasa de certos parámetros, en caso, por exemplo, dos metais pesados, non o podemos comercializar. Eso non quere decir que os moluscos, porque estamos falando de contaminación, parece que mata o marisco. Non, a contaminación na que estamos falando non mata o marisco, porque é moi resistente a contaminación. O que fai é bioacumulala. Hasta que ten efectos sobre as poblacións, pois, claro, tardamos moito en ver eso. É moi difícil a veces de medir, pero que sí é clarísimo que se nos pasamos de certos niveles de bioacumulación non o podemos comer. Non é que morra o animal, é que non o podemos comer. La norma yo creo que es muy sencilla. Sanidad tiene unos controles, Sanidad hace unas medidas del marisco, y si eso cumple la legislación, se puede consumir, y si no la cumple, no se puede consumir. A presa menor está a apenas 50 metros da escombreira, a presa que máis preocupa está aproximadamente a uns 400 metros, ten unha parede de formigón sobre o cauce do río de aproximadamente 12 metros de altura, 50 de longo, e pois abarcaría ahora mismo aproximadamente unhas 2 hectáreas de lodos e sedimentos mineiros. A súa capacidade pode estar rondar en torno aos 100.000 metros cúbicos e o que non máis nos preocupa a nós como asociación é as fendas que presenta a parede de formigón
e polas cales se coa parte deses lodos. Imagínate que che están dicindo que van a verter tropecentas toneladas de auga por encima desas balsas que están en estado lamentablemente ruinoso, que van a desembalsar por encima de todo eso. Enténdese perfectamente que pode haber unha auténtica catástrofe, porque se rompen esas balsas que están en tan mal estado, todo eso que hai aí dentro contido de metales pesados de anos e anos e anos, pode virse polo río abaixo. Entonces, claro, o sector puxámonos no noso sitio e dicir, oiga, isto non poden facer de ninguna das maneiras. Cofradía, mariscadores, recollemos firmas, movémonos para que non fixeran eso, porque que eso, eu non sei, calquera que tiña dous dedos de frente tiña que entender que eso non se pode facer. Eu penso que a Consellería do Mar tiña que poñerse no seu sitio, e tiña que dicir, aquí hai uns recursos que poden porse en peligro, que hai afección. A mí non me vale que me digan que bótase ao río, pero non vai afectar a ría. Eu no mundo que vivo todos os ríos chegan ao mar. E ese río desemboca aquí. Non hai outro sitio. A distancia que hai da mina á ría pois é moi reducida, non sei se son como 10 km ou así, non? Entón, o río vai a facer unha primeira labor de depuración, contaminándose el mesmo, vai a reter os contaminantes, pero non vai a ser suficiente e vai a afectar, por suposto, a ría de Noia. Casos de máis longitude, de máis separación do río, por exemplo, na mina de Touro, que xa teñen 10 km ata chegar ao Ulla, e o Ulla estivo contaminado durante moitas decenas de kilómetros polos propios vertidos dos regatos que estaban completamente contaminados. Entón, incluso na práctica, non só no caso de rotura, sino na práctica de funcionamento dunha mina destas ordinarias, pois a ría está recibindo contaminación e está sufrindo as consecuencias. De feito, hai un informe de 2017 de Augas de Galicia que di que a rotura da presa podería producir un importante impacto medioambiental. Pero a pesar deso, pois as presas siguen sin existir. A empresa sigue sin facerse cargo delas, sigue sin tomar ningunha medida para evitar a contaminación, pero non só a empresa, sino que desde a Xunta de Galicia non se lle exixe que cumpra ca legislación vixente, é dicir, por neglixencia ou por connivencia, desde a Dirección Xeral de Minas e desde a Xunta en xeral tamén están fallando neste tema. Os nosos montes, por moito que te esforces, Sobexo terra negra do morrazo ata ordes. E logo ven a auga, cargada de borralla, e outra marea negra asulaga as nosas praias. Un especulador, vendido e traidor, quer vender esta terra sempre o mellor postor. Non podemos vivir na nosa terra xa, sen empeñar a vida para toda a eternidade. É verdade, levámoslo todos no sangue. O capitalismo forma parte do organismo e se expande, xeración tras xeración, de pai a fillo. Pedro Bicho, darémonos conta antes de acabar no nicho. Dis que van montar outra central nuclear. Puta madre, que borrollo, tanto chollo. Moitos postos de traballo han de dar. E se vamos todos pro carallo, que máis dá? Que llevamos a facer? Nos temos que comer, temos que gañar o pan. Que pan? As migallas que te tirarán ventres. 4 danos a calaña forras as dos dentes. Os más media atrofian as mentes dos seus televidentes. Sempre. Quen decía que a anarquía era unha utopía? As corporacións mandan ao goberno a cata. Non o ves? Non pode ser certo. Da igual a quen lle votes. Hai intereses demasiado fortes detrás. Non ten suficiente poder para cambiar as cousas, sei que o noto. Pero se sempre estás conforme, para que queres pensar? Xa ves que aquí os galegos somos como Dios. Estamos en todos lados. Parece mentira porque acá hai de todo e ainda así emigramos. Pincha devolve la vida, pincha volve la esperanza, pincha devolve la terra, pincha devolve la llama. A nosa vida, ninguén lixe máis a nosa auga, ninguén especule con esta terra, ninguén mate a nosa esperanza.